O presidente da Xunta anuncia a posta en marcha nesta legislatura do primeiro Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade, co obxectivo de que mulleres e homes gocen e exerzan os mesmos dereitos e responsabilidades. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, avanzou hoxe a aprobación neste mes de marzo do 7º Plan Estratéxico de Galicia para a Igualdade de Oportunidades entre Homes e Mulleres. Un plan que, ademais da integración do principio de igualdade nas políticas e accións do goberno, supón o establecemento de 5 áreas estratégicas, entre as que destacou a igualdade na educación e nos valores, a igualdade no emprego e innovación, a igualdade na participación e no liderado e a igualdade na calidade de vida. Asimesmo, durante o acto de clausura da xornada Lidera, Avanzando en Igualdade, con motivo do Día Internacional da Muller, Feijóo anunciou a posta en marcha nesta legislatura do primeiro Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade, co obxectivo de repartir as tarefas e a responsabilidade de que homes e mulleres gocen e exerzan os mesmos dereitos e responsabilidades. Poñeremos en marcha o primeiro Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade. Non se trata de axudar as mulleres para que podan traballar e levar o fogar. Queremos ser ambiciosos. Trátase de repartir as tarefas e as responsabilidades. Aspiramos a que as mulleres e os homes gocen e exerzan cos mesmos dereitos e as mesmas responsabilidades. Non se trata de buscar de que forma podemos axudar a muller para conciliar o seu traballo e o fogar, non. Do que se trata é de concretar que o traballo no fogar non é o traballo da muller, é o traballo das persoas que conforman o fogar. Ningún home axuda a unha muller para levar a casa e levar os fillos. Esa é unha obriga, tanto femenina como masculina. Neste capítulo cómpre lembrar que a Secretaría Xeral de Igualdade convoca anualmente axudas para homes que reducen a súa xornada laboral para o cuidado das fillas, para o cuidado dos fillos menores de 3 anos. Tamén son convocadas axudas a conciliación destinadas a concellos que o ano pasado beneficiaron a máis de 40 municipios que o solicitaron. E non debemos esquecer a liña Concilia para o fomento do emprego e o emprendemento feminino. Nesta liña destacou que a Secretaría Xeral de Igualdade convoca anualmente axudas para homes que reducen a súa xornada laboral para o coidado de fillos menores de 3 anos, ao que hai que engadir as axudas para a conciliación destinadas a concellos, que o ano pasado beneficiaron a 40 municipios, e da liña Concilia para o fomento do emprego e o emprendemento feminino. Se ben recoñeceu que aínda queda moito por facer, o titular do Goberno galego asegurou que o éxito de Galicia Libre e Democrática ten moito que ver coa nova visibilidade da muller en todos os campos de actividade.